A sexta edición do Duatlón Trail de Ribeira terá lugar o vindeiro domingo 19 de novembro ás 10 e 30 presentando como novidade respecto ás cinco edicións anteriores un percorrido totalmente renovado que leva a organización a cambiar incluso a zona de saída para o paseo de Coroso. Con saída e meta en Coroso, próximo 19 de novembro terá lugar en Ribeiro o Duatlón Trail, A saída do primeiro tramo en BTT será neutralizada e levará os ciclistas capitaneados por un vehículo da organización dende a Praia de Coroso ata Tadean Grande, onde se entrará directamente hacia o Monte de San Alberto, nun no circuito de 16 km totalmente renovado, en o que non se perde a esencia que fai popular a prova, con pistas, sendeiros, tramos de baixadas técnicas e subidas, nas que os deportistas terán que dar o mellor de cada un. Chegarase á zona de transición polo carril bici, e onde os atletas deixarán as dúas rodas para calzar calzar as tapatillas de trail, enfilando a zona da Carballa directamente por un sendeiro que os sumersirá nunha das zonas boscosas máis bonitas do Concello, salpicada de muiños, regatos e restos arqueolóxicos. O recorrido remata nuns últimos dous kilómetros rápidos dende a zona de Asaíñas a tecase tocar a praia de Riazor para regresar ao punto de partida polo Paseo de Coroso. Como en ocasións anteriores, permítese a inscripción por equipos, nos que os integrantes do equipo corren individualmente cada un dos tramos. Dende a organización agardan a cadar unha boa acolleita, como en edicións anteriores, nas que sempre se cubriron as 230 prazas disponibles, polo que recomendan que os interesados formalicen canto antes as inscripcións. O prazo está aberto todo domingo 12 de novembro.